Hoxe nos vigilantes da praia... Haiche moita xente que vai a pagar moitos cartos por verte combater. E non terás que preocuparte polas regras. O que gaña, gaña. Aquí temos a Michael Branson. Acordaste de mí? Alégrome. Porque eu non me esquecín de ti. Hoxe coñecín un fotógrafo francés na praia e díxome que me quería fotografar pro Sport Wall International para a reportaxe de baño. Hasme desvelado o teu interior, como nunca lle desvelaches a ningún home. Queres loitar comigo, home contra home, ata a morte? Os vigilantes da praia.